Sabemos o que queremos, non queres que paguemos por algo que non fixemos. Non me poñas prazo, nin tampouco prazo. Nada queremos, nada vos damos. Imos a modo, con paso firme, nunca en función dos acontecementos. Ca forza da palabra non temos medo. O poder está na mente nunha conta corrente. Pois no nome destes rapaces, estas rapazas, a pancarta tan grande que non dá entrado polo escenario, e iso que é un estrella de rock and roll, damos a palabra. Wow! Tío Boureo. CPI de Cerceda, volumen brutal. A ver, Anxo, por favor. Anxo Viqueira. Anxo, diga unhas palabras, home. Silencio absoluta, que vai falar Anxo. Este é improvisado que eu non tiña pensado falar de nada. Eu subí o primeiro e tocoume. É que non sei nada que teño que dicir. Eu levo falando gallego desde que me enseñaron, porque o castellano tampouco é unha cousa que me guste moito. Levo falando gallego desde que era moi pequeno. Bueno. O gallego é o futuro, como di aquí este señor. Falou Anxo, falou ben. Aplauso para nosa, para a lingua. Por favor, venga, ahora sí, borrade cando mirades, venga, festa! Corre lingua! Corre lingua!
E despois de tantas emocións, despois de tantos premios, despois de tanto futuro, só queda unha cousa. Só queda unha cousa. Rock and roll! Querede rock and roll!